Para gañar esta loita hai que saber ben quen son os nosos inimigos. Aquí no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres están enterrados Rosalía de Castro, Castelao e tamén os nosos ilustres inimigos, os Moscoso de Altamira. Seguro que che soan a familia Andrade, Soutomaior, Lemos. Pois os Moscoso están nese nivel, pero son moi descoñecidos. Así que vamos solucionar iso. Pois os Moscoso de Altamira son de aquí, de Santiago de Compostela. En esta cidade, unha familia fidalga modesta vai ir pouco a pouco conseguindo o poder na cidade ata incluso un dos seus componentes chegar a ser arcebispo de Santiago. Aquí nesta praza, precisamente, era onde tiñan a súa casa. Soavos o apelido Fonseca? Pois ten algo que ver ca nosa historia. O pai deste señor, do fundador da Universidade de Santiago, que tamén se chamaba Alonso de Fonseca, Alonso II de Fonseca, os dous arcebispos, os dous pai e fillo, esa é outra historia, vai estar preso no Castelo de Vimianzo. Isto pasou pouco antes da Guerra Irmandiña, cando Bernal e Ans de Moscoso enfádase moitísimo con Alonso de Fonseca, entón, sabendo que estaba dormindo en Noia na súa casiña, collo polas barbas no medio da noite e dunha patada mete nunha gaiola e así o vai traer ata o Castelo de Vimianzo. Estivo secuestrado máis de 2 anos. Para liberar o arcebispo, os Moscoso piden moitísimo diñeiro e a familia Fonseca non é capaz de conseguilo, así que busca onde hai. Van ir roubar o tesouro da catedral. Ou polo menos inténtano, porque os Moscosos xa estaban esperando para sitiar todo este lugar. Hai unha batalla campal na que o pobre Bernal e Ans de Moscoso recibe unha flecha que o fire de morte. Entón, se Bernal estaba morto cando foron as guerras irmandiñas, quen era o dono do Castelo de Vimianzo? Pois precisamente Lopo Sánchez de Moscoso. Un tamén con cabeza de lobo é o que vai ser dos poucos que non escape por patas, precisamente, do Reino de Galicia, como fixeron os outros nobles. E este señor será o que realmente sexa o primeiro conde de Altamira. Lobos por todas partes están, macho. Todo conde ten que ter o seu palacio. E o Palacio dos Altamira estaba aquí, onde hoxe é o Mercado de Abastos de Santiago. Unha familia que chegou a ter moito poder, emparentando incluso ca familia dos Borbóns. Toda esa riqueza non serviu para nada. Acabaron na ruína e tiveron que desfacerse das súas propiedades. O Castelo de Vimianzo, que comprou o señor Martelo, as Torres de Altamira, que acabaron sendo o Santuario de Santa Minia, ou o seu palacio renacentista, que acabou sendo o Mercado de Abastos de Santiago cando compra o Concello. Así que, irmandiñas, irmandiños, todo que sobe baixa, aínda hai esperanza. Imos acabar con este sistema, polo menos co feudal. Lume!